O Concello de Boiro, ao igual que se fixo en Noia, vende de presentar a nova campaña da Deputación da Coruña, Merca na Vila, unha iniciativa que busca dinamizar o comercio local e que está comezando con gran éxito. A Deputación da Coruña lanzou no día de onte a campaña Merca na Vila, iniciativa que busca dinamizar e apoiar o comercio local. Tal e como se fixo en Noia, o Concello de Boiro tamén levou a cabo un acto de presentación deste proxecto, coa colaboración da Asociación Boirense de Empresarios. Bueno, estamos aquí hoxe para presentar unha campaña que fixamos a través da AVE, a colaboración do Concello, como non podía ser de outra maneira. Como se sabedes, a Deputación da Coruña acaba de quitar uns bonos moi importantes cos cales quere favorecer ao comercio local, ao cal estamos moi agradecidos porque son 100 euros por cada persoa. E só se poden gastar en concellos pequenos, que tamén estamos agradecidos por acordarse dos concellos que teñen menos de 20.000 habitantes. Os bonos que xa se poden descargar dende onte permitirán aos cidadáns gastar até 100 euros en pequenos comercios, tanto en Boiro como en outros concellos similares. A campaña está pensada para apoiar aos negocios locais e axudar a combater a despoboación das zonas máis pequenas. Levamos onte lunes e hoxe martes cunha jaima explicativa explicando a xente como pode descargar o bono e axudando a descargalo, en que comercios se poden canxear eses cartos. E o fin de semana queremos facer unha campaña, queremos facer un chamamento para que a xente veña a Boiro a gastar eses bonos. O Concello de Boiro, co apoio da AVE, tamén preparou un programa de actividades para toda a familia, onde tanto nenos como maiores poderán desfrutar de diversas propostas mentres aproveitan a oportunidade de gastar os seus bonos nas tendas locais. Actividades para toda a familia, co cal ao largo do día vai haber actividades para nenos, para maiores, e queremos que a xente veña a gastar o bono durante todo o día. A campaña, que está a contar con gran participación, tamén busca atraer xente de outros municipios cercanos, como Ribeira, Santiago ou Pontevedra, que non poden gastar os bonos nas grandes cidades, e animalos a consumir e visitar en Boiro. Unha campaña importante por parte da Deputación da Coruña, está invertindo 6 millóns de euros na provincia e, como dicía o presidente, para concellos de menos de 1.000 habitantes, de 20.000 habitantes, unha campaña importante onde cada persoa pode gastar un bono hasta 100 euros, e a verdade é que do Concello de Boiro, con a axuda da AVE, o quixemos facer un valor añadido a esta campaña e facer unha promoción desta campaña e atraer o máximo posible de xente a Boiro da contorna, de Santiago, Villagarcía e de todo Barbanza aquí a Boiro, para que descubra Boiro, para que conozca o noso comercio, que ten un potencial moi grande, e tamén, como non, a nosa hostelería, de paso que están aquí, que consuman a nosa hostelería, non? A campaña non só está destinada a fomentar o consumo no comercio, senón tamén a dinamizar a hostelería, ofrecendo unha oportunidade única para que todos os que visiten Boiro poidan desfrutar da gastronomía local. Os bonos estarán dispoñibles ata o 20 de novembro e non é necesario ser veciño de Boiro para aproveitar esta iniciativa. Animo aos veciños e veciñas de Boiro que consuman no comercio local e tamén fago extensible a toda a xente de todo Barbanza e da contorna que se acerquen durante este mes, ata o 20 de novembro, a comprar a Boiro e a consumir este bono de 100 euros. Unha campaña que busca fortalecer o comercio e a economía local, e que, con todo pronóstico, parece que contará con gran éxito.